70, tiña que ser un 100. Pero bueno, do 24 ao 26 de agosto, todos aqueles que gusten do rock teñen unha cita en Combarro. O décimo aniversario do Armadiña Rock chegará a Vila nas vindeiras semanas con un importante cartel co que se pretende chegar a ser un referente non só musical, senón tamén cultural e turístico. Seguimos mantendo unha programación para todos os públicos, unha programación moi familiar, onde te podes encontrar tanto teatro, vai haber un apartado de conferencias, un espazo especial para os máis peques, tamén para que se introduzan sobre todo na música e para que se estean en contacto co idioma, que tamén é unha das, digamos, das señas de identidade deste festival. E sobre todo esa simbiosis que pretendemos nos dentro da Asociación Armadiña, de que isto sexa non un simple evento de noite, sino que sexa un nexo de unión entre todo o público que é familiar, a propia público de Combarro, o turista que se achega aquí e que disfruten do que é o noso casco histórico que temos. Creo que é un espacio moi importante, un espacio a explotar, e como decimos nós tamén, pues, poñernos como un punto de referencia cultural tamén con Barro, que non só sexa un punto turístico, sino tamén a nivel galego un punto de referencia cultural. La pegatina, SES ou Juan Paranoia forman xunto con outros moitos o cartel deste ano, no que ademais se celebra o décimo aniversario deste evento musical que, como cada ano, é de balde. Unha iniciativa que naceu coa intención de apoiar o equipo de fútbol local e que está a converterse nun dos ineludibles dos veráns galegos. Que este evento naceu hai 10 anos para apoiar, para sufragar os gastos do equipo de fútbol local, que é un dos festivais agora mesmo, despois destas 9 edicións máis agardados do circuito musical galego. Haberá acampada gratuita na Reiboa, nas inmediacións do núcleo do festival. A cita está organizada pola ACDM Armadiña e conta co apoio de Estrela Galicia, o Concello de Poio, a Deputación de Pontevedra, a Xunta de Galicia e unha ampla lista de colaboracións a título persoal e privado.